A ver, vamos a ver. Yo ya sé que a pasada semana algunos de vos estuvisteis aquí reunidos. En todo caso, venga a información que vos vamos a dar, algunos atendéis, otros no. A cuestión era, luego de tantas semanas, por el tema de Nadal, pues se hicieron sesiones, estuvieron haciendo sesiones estas semanas, y vamos a dar cuenta un poquillo de lo que se hizo últimamente, ¿no? Para semana que ven, si no lembro mal aquí ahora, día 5, va a haber una juntanza con consorcio de la zona franca, para saber la situación del almacén de Proseco, en Cansa. Parece ser que ellos ya tienen dos ubicaciones para marchar de ahí. Una sería a que ya te hemos comentado, era la antigua parcela de Resol, que estaba pendiente de acondicionar, luego hablaré sobre eso. Y en segundo lugar, parece ser que Zona Franca también les va a ceder un espacio en Bouzo. Yo te eché medio de Proseco para preguntarle efectivamente si esto era cierto o no, para preguntar sobre el tema do acondicionamiento de la parcela de Resol. Él díxome que no tenían más información de que nos deran a nos cuando estuviéramos con él en diciembre y que también estaban pendientes del consorcio de Zona Franca para poder utilizar. Él les llega con 15.000 metros cuadrados en Bouzo. Parece que a Zona Franca les ofrece más, pero es con 15.000 metros cuadrados más o de antigua parcela de Resol, cuando acondicione o porto, podrían ir para allá. Entonces sería una cuestión de meses. Ellos dicen que cuanto antes se marcharían. Con autoridad portuaria también hicimos gestión, no sentido de pedir de información para cuando van a acondicionar esa parcela. A verdad es que a información que nos dieron non foi moita, nos contestaron por escrito porque personalmente non foi posible falar coa directora, co presidente xa non o intentamos porque sabíamos que non era ser posible e que estaban pendentes de adxudicar a obra pero sin concretar prazos, ¿no? Tenemos que seguir insistindo. Logo, a pasada semana, algo máis dunha semana, tivemos unha reunión, eran algúns de vos de aquí de Guixar presentes, con técnicos do Concello de Vigo, en relación a claro, o problema non é só os almacéns de contedores, sino tamén o paso de camións cara a DIF, cara a Ateneos de Renfe, cara a empacadora, ¿no? Aí o Concello, miráxedes que colocou un sinal de limitación de tonelaxe, pero ese limitación de tonelaxe de 10 toneladas non afecta, porque colocaron posteriormente un letreiriño debaixo, os camións que van para DIF. Porque, en teoría, pois, a entrada esta que teñen desde hai uns anos, a DIF non se formula outro itinerario polo momento. Non nesa reunión cos técnicos do Concello quedamos en volver a ter unha reunión con a DIF, co Concello e con nós, para volver a falar o problema xerado polo paso dos camións cara aquí esta terminal de Renfe, non o da DIF, como lle queira de chamar. Eu falei xa con o técnico, porque estivemos reunidos, a DIF non ten ningún problema en reunirse con o Nosco, pero quería que estivera presente o Concello. O Concello, a súa vez, eu falei outro día co técnico este, como en Roy, non? Non lembro mal, e me dixo que ele estaba agardando que lle dixera ao Concello quen ia ir a esa reunión. Eu vou pasar a semana atopeime a Carlos Fon, que é o político, aí na rúa, e pareino, bueno, nun acto, e pareino, e dixo, mira, Fon, estamos pendentes de ter unha entrevista contigo e con Adif. Sí, pero non sei se nos temos que estar. E dixo, vostedes que estar, obviamente, porque vostedes competencia na sinalización, como non vas a estar. Quedou de miralo, pero polo momento esa reunión aínda non se celebrou nin temos data. Logo tamén solicitamos a pasada semana unha reunión coa concelleira de urbanismo para saber en relación ao expediente aberto a Proseco como está. Nos tiveramos unha reunión co xerente de urbanismo en decembro e quedáramos de agardar a que pasaran as festas porque estes señores tamén estaban buscando pois un lugar alternativo. Eu creo que o de Proseco, ben, entón estamos pendentes de ter a reunión coa concelleira, solicitámola para saber, porque a pasada semana sabedes que Abel Caballero saiu dicindo, como sempre, con grandes titulares e grandes anuncios, que os camións xa non van pasar por aquí. Claro, pero aquí hai diferentes cuestións. El non sei se non o sabe ou fai que non sabe. Aquí unha cousa é os camións que pasan cara a esta zona de aquí, outros almacén, non? En todo caso, eu creo que sigo que está encamiñado, ainda que temos que estar en Ribes e seguir presionando o tema de Proseco. Eu creo que será cuestión de semanas ou meses, ou mellor, que iso se marche de aí de xeito definitivo. A empresa xa nos manifestou, e aquí están algúns veciños que están presentes, a súa vontade. Outro día que os chamei para saber se tiñan alguna información máis, me seguiron insistindo que eles, a súa vontade, marchar de aí,
a mayor brevedad, pero que tienen que tener un lugar alternativo. Eso más o menos é o que hai, non sei se me esquezo de algo, creo que non, máis ou menos é o que hai. Entón estamos pendentes, para recapitular, para a semana que ven ter unha reunión co consorcio da Zona Franca, porque ao final tamén o consorcio é o que lles autoriza a utilizar esa parcela como almacén, da que propietario o consorcio, falar coa xerencia de urbanismo, para saber como está o expediente disciplinario urbanístico, porque non teñen licenza municipal, e segundo, ou terceiro, que é a reunión que eu vexo máis complicado, é co tema da DIF e o Concello, para ver que fan co paso dos camións cara aquí. Por que digo que é máis complicado? Porque vexo que están dándolle, están demorando no tempo, non sei moi ben por qué, porque falamos con Monroy, falamos co concelleiro, mandamos tamén un escrito, xa miraxedes que tamén onte no Faro saía algo sobre o tema, saiu bastante ben, eu creo que iso é importante, que o Concello saiba que nos seguimos movendo sobre o tema, e eu que vos teño que contar, aquí en todo caso agora podemos decidir que facer de aquí en diante, ou agardar, seguir agardando resultados, falademos agora. ¿No?